fixo un nomeamento e os desexos de toda sorte do mundo para afrontar esta responsabilidade tan importante que vostede ten a partir de agora. Decía o señor Santalices que lle preocupaba que non faláramos dos pacientes, pois imos falar dos pacientes. As listas de espera cirúrxica son un importantísimo indicador da xestión sanitaria, da capacidade da sanidade pública de dar resposta á demanda de atención sanitaria da cidadanía. Para que se sean comparáveis, para que se poda medir con rigor, deben ser series temporais completas, con datos constatáveis, con datos respaldados, como é o caso das listas que se publican, da lista estrutural que se publica trimestralmente por parte da Consellería, que ten o respaldo do Instituto Galego de Estatística. Grazas a estes datos que se publican cada trimestre, podemos decir con todo rigor, sin que poda ser contestado, que o último dato de decembro do Goberno do Partido Popular de 2005, o primeiro que se publica, o primeiro dato de decembro que se publica, decía que había 39.512 persoas agardando por unha operación e que agardaban unha media de 121 días de espera. Esa foi a herdanza que recibiu o Goberno anterior, o Goberno bipartito. A súa xestión, a xestión do bipartito, convertiu a herdanza que vostedes, Partido Popular, lle deixaron en 32.122 dúas persoas agardando e 70 días de espera media. 7.390 persoas menos agardando e 31 días menos de espera media. Eso foi o traballo do Goberno bipartito. E esa foi tamén a herdanza que vostedes tiveron nesta legislatura. E que fixeron con ela? Pois verá, señora conselleira, decembro de 2011, 35.590 persoas agardando e 83,8 días. 3.468 persoas agardando máis que a herdanza que vostedes recibiron. 13 días de espera media máis que a herdanza que vostedes recibiron. Despilfarran, señora conselleira, unha boa herdanza. A herdanza dunha boa xestión. O continuo deterioro da sanidade que hoxe denuncian tamén os colexios médicos precisa, señora conselleira, un cambio de xestión na sanidade galega. Vostede inicia unha nova etapa frente da consellería. Vai seguir, señora conselleira, ocultando a realidade. Vai seguir dando as costas ás demandas sanitarias da cidadanía. Ten previsto algún cambio que mellore a xestión sanitaria e que evite este continuo deterioro da atención que se reflexa nas listas de espera? Coincide vostede coa preocupación do BNG sobre a situación actual das listas de espera? Moitas gracias. Moitas gracias. Ten a palabra para respostar a conselleira de Sanidade. Moitas gracias, señora deputada, e boas tardes. Como xa lle dixen antes, nunha pregunta anterior, unha espera razonable para acceder a unha consulta médica, un procedimento diagnóstico e unha intervención cirúrxica é inherente ao noso sistema sanitario. O número de pacientes nunha lista de espera a demanda é simplemente a demanda que ten un servicio de saúde para darlle resposta. O que temos que valorar é a capacidade desa resposta, a capacidade de dar esa resposta. As esperas, evidentemente, que representan un motivo especial de atención en todos os servicios de saúde e de preocupación tanto por xestores como para os políticos. En este caso, desde a Consellería e desde o Servicio Galego de Salud, manifestamos reiteradamente o noso compromiso por xestionar e por disminuir os tempos de espera e as cifras promedio. E non só traballar para cifras promedio, sino traballar para todo aquilo que signifique disminuir de maneira individual as esperas. Por lo tanto, o noso compromiso, como xa dixemos moitas veces, é xestionar coa gravedade, tendo en conta a gravedade das patoloxías, a repercusión destas na calidade de vida dos pacientes e programar según estas preferencias e según estas prioridades. Para isto, evidentemente, colaborando dunha maneira moi importante na definición das prioridades, que xa falamos tamén noutros momentos, na definición de prioridades os profesionales médicos, porque, repito, protocolizar e priorizar é un tema de calidade. Así, no que respecta ás intervenciones quirúrxicas, o noso compromiso foi que a prioridade 1, definida claramente cos profesionales, tuvera un obxectivo inferior a 30 días e non esperara ningún paciente máis de 30 días. E no tocante a patoloxía 2, que non esperaran máis de 2 días.
Estas dúas patoloxías están perfectamente protocolizadas e priorizadas, e digo, por os profesionales e por as sociedades científicas, de maneira que están establecidas e están recollidas na página web, de maneira que sirvan de soporte e de apoio tamén para os profesionales á hora de utilizar a mellor evidencia científica para dar resposta aos seus pacientes. Podemos decir que rematamos o ano 2011 ca prioridade 1 en 15 de 16 días e a prioridade 2 entre 58 e 59 días. É dicir, que cumplimos os obxectivos. Pero tamén, a 31 de decembro, o global da prioridade acadou un resultado que, si temos en conta só os hospitais do Sergas, é dicir, excluindo o Hospital Povisa, quedou en 64,6 días, o mellor dato dos 10 últimos anos. E, por suposto, seguiremos protocolizando todas aquelas patoloxías para que realmente os pacientes teñan a mellor resposta según a súa patoloxía. E tamén en consultas, en probas diagnósticas. Moitas gracias, conselleira. Replicada, señora Bouzán Santiago. Señora conselleira, a espera non é a demanda, e a demanda non atendida, é a súa incapacidade de atender. O seu compromiso coa xestión parece que non dá resultado porque a xestión empeora. Non den vostede nada que decirlle ás 35.590 persoas que agardan por unha operación, que están cumplindo obxectivos. É o seu obxectivo que haxa 7.000 persoas máis que hai 4 anos. Ese é o seu obxectivo. Pero algunhas cousas si cambiaron. Tardaron máis de un mes en publicar, incumplindo o mínimo compromiso de transparencia. Separan os datos de Povisa, como fixo vostede agora, falta de rigor, manipulación dos datos, excluendo o cómputo a Povisa, non exixen que dean os datos da espera en probas e consultas e en cambio, siguen a defender ese modelo ineficaz, ineficiente, que excluendo o cómputo o siguen defendendo para darlle continuidade após a posta en marcha do Hospital de Vigo. Sabe vostede que é vostede especialmente sensible ao que pase con Povisa no futuro. O sabe perfectamente. E creo que ten vostede aquí unha responsabilidade engadida para demostrar que vai ter man de ferro tamén para controlar a sanidade privada. A Asociación de Defensa da Sanidade denuncia ante o Valedor do Pobo polo incumplimento dos tempos de espera. Os colexios médicos poñen en evidencia os desfases entre os tempos publicados e os tempos reais. Estánlles elegantemente chamando mentireiros, señora conselleira. Os colexios médicos galegos, os profesionais, as profesionais que máis saben do que está a pasar realmente. Parafraseando o presidente esta mañán, parece que a inmensa maioría dos galegos están a rexeitar a súa xestión. Os doentes, efectivamente, só entenden que lle resolvan os problemas e vostedes parece que non son quen de resolverlles os problemas. Que pensan facer para mellorar as listas de espera, señora conselleira? Moitas gracias. Réplica da conselleira de Sanidade. Evidentemente, se un só paciente está esperando máis do que debe esperar según o protocolo clínico, non estaremos satisfeitos ca xestión acadada. Eso pode estar vostede segura. Pero, sinceramente, señora, penso que estamos no bo camiño. Estamos no bo camiño porque estamos traballando cos profesionales precisamente para definir como hai que tratar os pacientes, en que tempo hai que tratar os pacientes. Temos a colaboración e a implicación de todos os profesionales para traballar con eso. E eu digo así, si o temos. Evidentemente, estamos a traballar ca priorización. Estamos vendo como podemos chegar a xestionar e a protocolizar todas as patoloxías. Temos as patoloxías en prioridade 1 e en prioridade 2 protocolizadas. E esperamos seguir protocolizando. Repito, temos o mellor resultado nos 10 últimos anos. E non teña dúbida que non me temblará a man para xestionar a pública e a privada. Non teña ningunha dúda. Unha vez máis, a Consellería está a traballar na transparencia na información. Tamén nesto ca axuda dos profesionales. Temos a avaliación anual da ciruxía. Temos traballando os profesionales e acadamos os mellores resultados en ciruxía.
acadaron os eles, é dicir, realizaron o maior número de intervencións cirúrxicas dos 10 últimos anos, en xornada ordinaria, un 23% máis en xornada ordinaria. Pero este ano, por primeira vez, conseguimos superar o ano 2008, que foi o mellor resultado total en xornada ordinaria e en xornada extraordinaria. Operaron os profesionales máis este ano en total que en o ano 2008, que foi o mellor resultado hasta ahora. Evidentemente, a atención integrada tamén vai a ter moito que ver, porque tamén neste ano conseguimos que a cirurxía menor ambulatoria se realizara un 9% máis nos centros de saúde. Esa é unha maneira tamén de potenciar a atención primaria, de traballar máis na atención primaria. E isto está a reducir as demoras, evidentemente, en cirurxía. Tamén estamos a mellorar a accesibilidade ás consultas e ás probas diagnósticas. Conseguimos reducir o tempo de espera na maioría das consultas e na maioría das probas diagnósticas, sobre todo, como decía antes, no cancro. E temos os mellores accesos neste momento. E creo, sinceramente, volvo a repetir, que estamos no bo camiño traballando cos profesionales e intentando potenciar a priorización das patoloxías, cosa que non está ocurrindo noutras comunidades autónomas, como moi ben saben vostedes, porque xa veixo que leen moi ben os diarios. Moitas gracias. Moitas gracias, conselleira.